Xornada de vacinación este domingo en Galicia pros colectivos esenciais que xa recibiran a primeira dose da AstraZeneca. Hoxe debían escoller entre repetir o soro da farmacéutica anglo-sueca ou poñer a segunda dose de Pfizer. E a maioría dos citados tiña o claro. Máis do 90% decantáronse por repetir fórmula. Iso sí, decidisen o que decidisen, todos tiveron que cubrir o correspondente consentimento informado. A maioría escolle AstraZeneca e de momento só un 6% dos que se chamou están escollendo a segunda de Pfizer. Poría Pfizer se non houvese AstraZeneca, pero ao poder elixir a mesma, prefiro facelo coa AstraZeneca. E mezclar, pois, bueno, eu non considero que é mellor poñer unha pauta homóloga, non que é o que lle chaman a poñer dúas da mesma farmacéutica. É recomendada pola Ciencia do Medicamento, porque é recomendada pola OMS, porque é o que dice a ficha técnica da vacina, porque hai 5 millóns vacunados con 2 doses de AstraZeneca. Que tal? Moi boas tardes. Acabamos o mes de maio con máis da metade dos galegos cunha dose da vacina posta. O 28% estarían a día de hoxe inmunizados coa pauta completa. Entre mentres, as cifras da COVID mantéñense estables na comunidade. Volven baixar en medio cento os casos activos ata situárense nos 2.300, sumando iso sí 124 novos contaxios. A presión hospitalaria increméntase con 10 novos ingresos en planta. Pero se botamos a vista atrás, vemos que en só un mes a cifra de pacientes nos hospitais galegos baixou en preto de 100 persoas. No telexornal iremos ata os concellos con máis restriccións e tamén avanzaremos algunhas propostas para a desescalada do Brán. A Xunta amplía de 5 a 6 os emprazamentos para realizar o vindeiro 19 de xuño a proba piloto de verbenas e actos de ata 1000 persoas ao aire libre. O Goberno galego tamén abre a porta a que con formato reducido e con protocolos os concellos poidan autorizar cacharelas no San Xoán. Xa dende esta fin de semana, a hostalería deu un paso máis. A ampliación de mesas con 10 persoas no exterior e con 6 no interior está a propiciar os reencontros entre familiares e amigos. O bo tempo axuda e anima a vida nas terrazas con imaxes que case xa non lembrábamos. Dende o sector celebran o alixeiramento das restriccións. Para nós fora non supón moito porque a xente prefiere estar nas terrazas e agora que bon o bon tempo, moito máis. Un 75% supón moito porque podes ter máis capacidade de xente. A impresión é de que agora sí que debería de ser a definitiva, non ten pinta de que vaya a haber marcha atrás. Tras meses en facer a maleta, hoxe volven montar en autobús grazas ao programa Elixe Galicia. Viaxes en grupos subvencionadas pola Xunta para que maiores, mozos e familias con nenos coñezan a nosa terra. Con todas as medidas sanitarias, a iniciativa devolvelle o optimismo ao sector turístico e tamén os carestora gozan xa da costa e dos balnearios da comunidade. Que sea a primeira para moitas máis, o sea, que temos moitas ganas de empezar, porque estábamos acostumbradas a ir a moito, a moitos viaxes. Con ilusión, encima vamos a un balneario, e mi ben. Non me deixan traballar, non me deixan cuidar os netos, pois a bailar, e romerías e viaxes. Movilización cidadá cunha mensaxe clara. A Coruña non se vende. Unha marcha apoiada por 70 colectivos sociais, culturais e políticos percorreu dende a Praza da Palloza ata María Pita para pedir que o porto sexa para as persoas. Os manifestantes rexeitan a especulación, denuncian a discriminación do goberno coa débeda e reclaman a conexión ferroviaria con Punta Lagosteira. A do 30 de maio é unha data que teñen marcada en vermello os traballadores da factoría Calcoa ten na Mariña. Hoxe cúmprese un ano de loita para evitar o peche da planta de aluminio. Mantéñense firmes na defensa dos seus postos de traballo e hoxe volveron manifestarse en Xove. Pídenlle ao goberno unha solución e a SEPI unha decisión inmediata.